non vos sintades obrigados. Pero ben, gracias, mamá. Estou facendo este parón porque teño que preparar para esta presentación, porque estamos de festa galega, pero aquí estos da banda son máis coñeiros, e puxeron unha cousa así, eles dixeron, ti falan alemán, sabes, non? Igual que en galego, pero enfadado. Logo, o nome desto é, atención, abrid as orellas, Foltenmarch! Foltenmarch, como o seu nome indica, é unha potencia vocal e instrumental que escoitaremos aquí coa marcha Folkenmarch, que é unha canción popular de origen austríaco que significa algo así como marcha dedicada a unha persoa peluda ou con moito pelo no corpo. Por min non vai. Cada un que mire pa si. Pois estas marchas teñen unha esencia militar, xa que antes cantamos a Carolina, agora bailamos un poquinho esta rumba, a ver se agora os animades coas palmas, porque é un ritmo moi marcado que utilizan as bandas, así que...
de Galicia. Traemos agora a muñeira da Agulla e a Cantigas de Camariñas. A primeira peza será a muñeira da Agulla, da que falaremos agora, e a segunda, a Cantiga de Camariñas, que non podía faltar nun concerto as fermosas e famosas Cantigas de Camariñas. Cantigas populares cantadas, entre outros, por Rosa Cedrón, Luz Casal, con Luar Nalubre, e tamén a orquesta da BBC, combinando a lingua galega e gaélica de Escocia. Pero a primeira peza é a muñeira da Agulla, que continúa nesta noite de festa e foliada con arranxo do mestre Nogueira, maravillosamente interpretada, a ritmo de muñeira, polas cantareiras bulideiras e Lara Naveiro. Fixademos ben esta peza que empeza con ritmo de muñeira, ten un final de foliada. Chámase Mulleira da Agulla. Mallalo,
coas burideiras en esta noite de festa, festa de San Roque, festa da auga, chega o Aguafiestas. Rematou o concerto. Esta composición coa que rematamos foi un estreno mundial aquí en Vilagarcía, dunha rapsodia Vilagarcía composta e para que pido un forte aplauso polo mestre Suso Nogueira. Daría desconta, pero xa hai 100 anos ou máis aquí, Carril, Vilagarcía, Vilaxoán, eran 3 concellos que seguro que disfrutachedes moitísimo. E, para rematar, despois destas burideiras, este Orfeón, tamén pido un forte aplauso para Ramón Miguén. A nosa conselleira Sonia fai entrega un ramo. Outro fortísimo aplauso para Lara Loeiro. Presidente da banda, Diego, faiche entrega un ramo, Diego. Estas cantareiras burideiras están dirixidas por Loli Camiña. A nosa conselleira Luz Avalo tamén fai entrega un ramo. Este maravilloso Orfeón que escoitachedes cantar está dirixido por Beatriz Vázquez. Representación da banda, Diego Falla Entrega. E o director e armadanzas de todo isto, Jesús Nogueira Suso. A conselleira Sonia Botón fai entrega do ramo. Un forte aplauso para todos eles. E como toda festa non remata sen o típico outra, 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 outra.
Moitas grazas, moitas grazas, moitas grazas. Olha aí, non pasaría nada se cantase eu porque xa está chovendo, pero Quique Vila García quere festa e festeira, así que... Ahora que improvise, que improvise! Outra! Mientras a banda vai preparando este outra, tamén pido un forte aplauso para Pepe Álvarez, que tamén aquí é concelleira, Sonia, tamén ten un detalle máis.